Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 92. Grazas, Manu Vázquez. Benvidos e benvidas unha semana máis que en este que teño aquí o 11 galego da xornada número 92. Igual estamos un chisquiño alto, así que claro, como cando traes o teu micro, isto é unha innovación total, de innovación. Para ti non ten micrófono. Innovada. Teño, pero non ten a mesma calidade. Ti gastache os cartos. Bueno, que tal, Antón? Como estás? Vientes? Que tal? Outro día editando 11 galego 91, o primeiro desta tempada, dime conta que sempre que falo contigo ou falo de ti ou fago a presentación para que ti fales, digo Antón Vieites. Non podo dicir Antón como se fóramos amigos, non, para min eres un descoñecido que dá unha ponencia que xa sei, e sempre eres Antón Vieites. Como tesme agregado como Antón Vieites, pois bueno, un pouco que hai, non? Sí, No, non, ademais, digamos que xornalísticamente os xornalistas deportivos Migui Prieto, grazas por ficar coa bola. Os xornalistas deportivos somos moito de poñer nome e apelido, non? Anxo Tato, Sí. Antón Vieites, Sí. Emilio González. Sí. Grazas, Pontevedra. Grandes. Moitas grazas, amigos do mellor podcast sobre o Pontevedra. Boa, mala derrota do Pontevedra. Grazas, Joana, por ficar coa bola. Bueno, empezamos a tope, así me gusta, Tren do hype outra vez. Veña, tren do hype. Dúas xornadas. Tren do hype. Xa vos botaba de menos, decía Iván Pucas. Nos a ti tamén. Bueno, primeiro de todo, aínda que nos contraprogramedes, é verdade. Pero bueno, vémonos en diferido. Os que vayades a ver o podcast de Pontevedra CF analizando esa derrota dura e cruel do Pontevedra nos Pajaritos, pois o que non vexades en directo, vedelo despois en diferido na súa canle de YouTube ou na nosa, así que todo maravilloso, amigos todos. Facedes un gran traballo vos tamén. Eu tamén son habitual dos vosos podcasts, así que por aí a recomendación. Non pillo o sentido, No, a verdade que espacialmente modo espello, espacialmente está regular. ¿Cómo? Espacialmente. No, digo, o sea, hai xente que xa, claro, que xa saben, claro. Antes era sorpresa, No. ahora. Antes era sorpresa, agora xa o anunciamos. Bueno, imos ao importante, o primeiro de todo falar, por suposto, a primeira recomendación, a recomendación principal dos directos dos 11 galegos, o mellor ximnasio do mundo para cumprir todos os vosos obxectivos a nivel físico, para facer cardio, para facer exercicios de forza, se simplemente pois queredes ir ali a facer algo de deporte, se o voso plan é máis a nivel rendemento deportivo, tamén son expertos, de feito, pois xa o comentamos moitas veces, Antón, van moitos xogadores, van moitos colexiados. Últimamente, cando vou, falo moito de accións polémicas con certos colexiados galegos que son habituais do Exalta, así que esa é a nosa recomendación, por suposto, Exalta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo na Avenida de Lugo 6, baixo en Pontevedra, o mellor ximnasio do mundo. E xa sabedes que no 11 galego patrocina o Exalta o MVP de cada xornada, que quen é? Antón. Non podía ser outro, son eu? Non podía ser outro que un dianteiro berciano que xa leva moitos anos forando redes por Galicia adiante, marcou os 3 goles, hat-trick, da vitoria do Silva por 3 goles a un Antoboiro, os de Iván Sánchez, que igual que xa fixeron o ano pasado, empezan moi ben esta tempada, na terceira con 6 de 6 e polo de agora, o Pichichi da competición, e o noso xogador Exalta neste 11 galego 92, Rodri Alonso, que tal, moi boas? Hola, moi buenas. Bueno, imagino que moi contento, non? Despois dese hat-trick. Sí, contentísimo. Que hai que decir que comezamos as 8 porque o Silva destra as 9, adiantamos esta semana un chisquiño directo, prime time, como brincando. Sí, algo así. Revuelta aí tamén polo medio. Imagino que despois de 2 vitorias, ti ademais a nivel individual marcas 3 goles, home, adestrades as 9, pero entendo que hoxe que fútbol, tenis e pouca carga, non? Despois Cafetería da Grela. para celebrar, aparte na cafetería da Grela, ollo cos callos, que temos ido e cómese moi ben ali, Sí, Jorge da muy bien de comer. No, hoy, a ver, haremos poca cosa, supongo, los que estamos más cargados de minutos y los que han jugado menos pues harán un poquito más, bueno, lo típico. Bueno, hai que preguntarche se lembras a data 14 de maio do 2017, non sei se ten algo de importancia esa data para ti ou non. Pues no, soy malísimo para las fechas, la verdad. Eu creo que se fora eu, seguro que apuntaría por o meu, non sei, Ego persoal, non? básicamente. Último hat-trick de Rodri Alonso. Co Bergan, 1-4 no Jesús García Calvo contra Negreira. ¿No?
O primeiro non sei, sería este o segundo, non creo que algún máis marcarías, non? No lo sé, ¿eh? Yo creo que este es el segundo, ¿eh? Non tes a pelota esa do partido guardada nunha casa, firmada, algo? Ou non hai Está bolas en- suficientes para levar na grela. En Negreira non había. No, la negrera no la tengo. El otro día me dieron la pelota firmada, pero faltaron algunos y está allí en las oficinas. Hoy espero que los que falten la firmen y bueno, a ver si me la traigo. Xa sabes onde vas poñer ou non? Ou aínda non tes decidido o sitio? Pues no lo sé, me llamó mi prima el otro día y me la pidió para el bar, para que tiene un bar, igual yo lo dejo allí, no sé. Que bar? Total. Bueno, podes facer promoción do bar, claro que sí, non hai problema. Bueno, incluso- es un bar que hay en Fuentenuevas, en Ponferrada, por donde pasa el Camino de Santiago, Bar La Ermita. Por si alguno hace el Camino de Santiago, que para allí a desayunar. Camino de señor. Santiago non, pero Ponferrada León hai que facer unha visita aí Sí, sí, vai tocando, aos galegos, que así que hai moito galego por ali. igual sí, pedimos señor. recomendación. Bueno, imos ver os goles. Primeiro, evidentemente, grazas ao Silva, tamén a Iván Sánchez e a Rodri Alonso por enviarnos estes goles. Ademais, ollo, cunha calidade, xa o falamos moitas veces, na preferente e na terceira están incrementando o nivel das cámaras, veo, ten unha calidade os goles. Non sei se vamos poñer os goles da terceira Galicia que temos, pero a calidade con Publi, bueno, cousa de loco. Bueno, imos ver os goles. O hat-trick de Rodri Alonso na vitoria do Silva 3-1 ante o Boiro. Este o primeiro, podes ir comentando por riba así, Rodri. É certo que este, como falábamos antes fora do directo, digamos que máis que che caia, eu creo que a buscas, Chegas aí o segundo pau despois dunha boa acción do Silva e a celebración é de rabia, non? Do primeiro tanto do partido. Sí, yo veo que hay tropicones, hay rebotes y digo, bueno, a ver si me cae. Pero bueno, ahí hay un gran pase de Ogando, un cambio de orientación buenísimo, que bueno, hay que destacarlo. O segundo gole é o mellor, O segundo é un golazo, sobre todo recorte dentro da área, pegarlle coa zurda, e este é o terceiro. Aquí sí que tes quizáis un chisco de sorte, pero é o mesmo, non? É gol de dianteiro, de buscar a oportunidade, e dentro da área se cae un baúl, pois metelo pa dentro, fora la rede. Sí, no, yo corrí para arriba y dije, bueno, si me cae la meto y tuve mucha suerte de esto que te caen todas, tienes la flor ahí y me vine a rebotar a un defensa. No tuve casi ni tiempo de reacción, metí la pierna, casi me dejo la cara en el suelo. Pero bueno, y en el segundo gol, otra jugada increíble de Ogando, que bueno, hizo un debut espectacular como titular en tercera. Y bueno, ahí ya lo ves que bueno, me deja solo casi, ahí llega tarde defensa, recorto y tiro con los ojos cerrados. Pode pensar a xente que, claro, cun resultado 3-1, ademais o Boiro coido que marcou o 2-1, non? Cando o partido estaba 2-0, se non estou trabucado agora. Creo que non. No, con el 3-0. Co 3-0. Bueno, non sei se foi tanta a superioridade do Silva como dio resultado ou se estivo máis igualado do que parece, pero pois tivestes máis acerto personalizado en ti, claro, con eses 3 goles. No, bueno, estuve igualado, sobre todo en la primera parte, en pocas ocasiones. Creo que fuimos un poco superiores en cuanto a ocasiones claras, pero muy igualada. La segunda parte, obviamente, ellos se echaron arriba, dejaron ya muchos espacios y tuvimos muchas más ocasiones a la contra, con más espacios y bueno, las aprovechamos. Preguntaba Jatalín polo grupo que falaras un pouco da túa etapa no barco, que ademais é a primeira na que chegas a Galicia, por dicilo así, e logo tamén que lembra daquel Rápido de Bouzas, coido que ademais ti co Rápido de Bouzas estás na segunda B, ese ano que está o Rápido de Bouzas na segunda B, con Borja Jiménez, correcto, sí señor, o adestrador agora do Leganés. No, yo estuve con Otero hasta la jornada 8 y luego estaba Michel Alonso. Borja estuvo la temporada anterior. Vale. É o que ascende o equipo a segunda división B. Sí, señor. Pois iso, que lembranzas tes, e claro, tamén comparas a etapa esa do Rápido de Bouzas na segunda división B coa que está vivindo agora na preferente, cambiou moito conto, tamén o barco, pero bueno, non tanto. Ya, no, bueno, en el barco sí también estuve muy bien, como preguntaba ahí, bueno, no sé quién es el chico, preguntaba, en preferente, en tercera estuve un par de años y luego otra en segunda etapa, 2 años y medio más en tercera porque me fui en enero, que es cuando vine para el Silva.
Bien, bien, tengo buenos recuerdos, no tan buenos en la segunda etapa, obviamente, por eso también de mi salida de allí, pero bueno, yo me quedo con los buenos siempre al final. Sí, non tan vos, imagino, porque tamén nestes últimas tempadas, nestes últimos anos, baixando un pouco o rexistro goleador, pero non é unha mala maneira de comezar, facer 3 goles xa nesta segunda xornada. Non sei se para intentar chegar a esas cifras de Bergan e da primeira etapa do Barco superando os 10 goles. No, no tengo ningún pensamiento de superar ninguna marca goleadora, la verdad. Quiero disfrutar más que nunca del fútbol y jugar lo máximo posible. Lo que juegue, disfrutarlo al máximo y lo que entrene también, porque disfruto muchísimo de los entrenamientos, más que antes. Sé que no me queda mucho de fútbol y lo que me quede, disfrutarlo y sentirme que ayudo y aporto al equipo, es lo más importante. Pero falas como se tiveras 40 anos xa, que tes 32, non? 32, Ainda 32. queda fútbol na... Yo así, pero bueno, yo qué sé, ya sé que yo me queda menos. Obviamente no tengo 22, ni 21, ni 24. A ver, non estás para sair de festa antes dos partidos, pero para o resto... Pero por resto sí, Yuri, que xogou aí na Ponferradina, está... digo eu, para marcar 3 goles siglos e ademais, medio. os dianteiros Bueno, yo con 40 años jugaba y salía de fiestas, las dos cosas, y funcionaba bien. Dicía eu na presentación de Ponferrada, pero eu creo que xa con tantos anos en Galicia xa marcas goles en galego un pouco, non? Ou non? Sí, sí, me gustaría hablar, o sea, hacer la entrevista en gallego, pero me cuesta muchísimo y nos puede dar las 10 de la noche porque me trabo, tengo que pensarlo mucho. Eh, Al final, ya solo por ser de Ponferrada, somos medio gallegos de allí. O Bierzo, De quinta pequeño, provincia. O Bierzo, quinta provincia. de pequeño siempre veía los dibujos en gallego, y bueno, estamos ahí pegaditos. El idioma no es un problema, sobre todo el escucharlo, entenderlo. Preguntando tamén polo chat, Iván Pucas, que cal dos clubes nos que estiveches que lle tiñas máis cariño, e en cal pois che gustaría xogar. ¿En cuál? Pues no tengo ningún pensamiento de que voy a jugar ninguno, la verdad. Creo que he jugado muchos, y creo que también, no porque no me hubiera gustado ninguna etapa de las que tuve, pero creo que jugar en menos clubes quizás mejor, porque como que coges mucho más cariño a un club, a la afición, al entorno. Novo fica Creo que es muy boleiro. importante, pero claro, también tienes que estar cómodo, tienes que estar contento, a gusto y que te quieran. Que? Falando do Silva un poquinho, non? Sí, imos falar un pouco tamén do Silva, evidentemente. 6 de 6, dúas primeiras xornadas con vitoria. Primeiro non sei se o agardabas, non? A pretempada, digamos que nunca se pode ter moi en conta, pero é de novo un bo inicio do Silva e dúas vitorias que imagino que reforzan moito a idea de Iván. Sí, a ver, nadie piensa, bueno, vamos a empezar ganando, vamos a empezar, bueno, con dos victorias. Al final, como todo el mundo dice, vas partido a partido. Bueno, y bueno, hemos conseguido las dos victorias. Tenemos que estar contentos, pero no tenemos que relajarnos para nada porque acaba de empezar esto y al final es anecdótico. Son 6 puntos que hoy estás primero y en 2 semanas estás 15º. Acaba de comezar, como dis, pero bueno, ia decir, nestas dúas tempadas, neste ano e un mes realmente o que leva Iván Sánchez, Sí, que comezou o ano pasado tarde. O que sabemos é que hai bo traballo na pretemporada, hai bo traballo na base para comezar tan ben estas dúas tempadas. Sí, lo vi esta tarde con un chico que me llamó y me estuvo preguntando también el trabajo de Iván y de Marcos, que se nota un salto de calidad porque la temporada pasada tuvieron la desgracia, o bueno, tuvimos toda la desgracia, pues un cambio en el club, se fue Barranca, casi terminada la pretemporada, y lo cogió Iván, que aunque estuviera de segundo, obviamente no estás trabajando como quieres, tú eres el segundo entrenador, y eso se nota. Al final vas a renulte todo el año, yo creo, porque empezar en pretemporada desde el primer día con tu trabajo, con tus ideas y con todo, creo que te da una ventaja. Y este año se ha notado el salto, ha empezado con sus ideas,
ha empezado, bueno, a trabajar él en Di Marcos desde el principio y se nota bueno, en todos los aspectos, tácticos, en cohesión, bueno, todo. Ya solo cercanía al grupo, todo un poco. Supoño que algo a intentar trocar é que, bueno, sempre a Grela, o ano pasado o equipo na Grela non conseguiu tantos puntos como fora. No, teníamos un ligero problema en ciertas etapas del año pasado en ganar en la grela, en meter goles sobre todo también. Nos estaba costando mucho y bueno, hacer 3 en el primer partido y ganar creo que nos va a dar también confianza para hacernos fuertes en casa, que va a ser muy importante. Bueno, no solo los 3 goles, sino que tuvimos muchas más ocasiones, un gol anulado a Murillo y varias ocasiones más que, bueno, aunque sean a la contra, con espacios y ganando, son importantes. Xa que levas moitos anos tamén na categoría, na terceira galega, gústanos moito, sobre todo os xornalistas nestas primeiras xornadas e antes de que empecen as competicións facer quinielas, nunca acertamos, iso é certo, e seguramente faltemos yo respecto ao traballo de moita xente, moitos equipos, pero non sei, xa que levas tanto tempo, ademais dos U de Ourense, Arousa e Racing Vilalbés que todo o mundo coloca arriba, non sei se tes algún equipo así que dixeras fixo bo verán e creo que vai estar arriba loitando. O mesmo Silva, se consideras que queres estar arriba tamén. A mí me gusta mucho la Sarriana. Creo que juegan muy bien al fútbol. No solo juegan muy bien, sino que juegan bien, luego tienen gol, son verticales cuando tienen que serlo. No sé, vamos en pretemporada contra ellos. Y bueno, ya el trabajo que tienen del año pasado. A mí, el baile que nos pegaron el año pasado fue brutal, el mayor de la temporada. Y ganamos en el 91 con un gol de falta de 1-0 en la Grela, la primera ocasión que tuvimos y la única. Bueno, partidos de estos raros que se dan poco, pero me parece la Sarriana de los mejores equipos, yo creo, este año. 12 tempadas consecutivas coido que o dato que leva o Silva seguido na terceira. Preguntábache eu, claro, 12 tempadas consecutivas, facendo ben as cousas, moitos xogadores novos con proxección que tamén polo feito de estudar en Coruña asinan ali, pois ese bo inicio da tempada pasada e este bo inicio. É certo que o equipo caeuse un pouco na segunda volta e intentaredes corrixilo esta. Non crees tamén que o ano de que o Silva estea ata o final aí asexando os postos de playoff, como que xa lle toca despois de tanto bo traballo? Eso es, no sé, hablar y queda muchísimo. Obviamente, claro que quieres mejorar en todos los aspectos, ese es uno, pero para mejorar en ese aspecto, primero tienes que hacer una primera vuelta buena, porque si no haces la primera vuelta buena, pues luego es jodido. Bueno, jugar los partidos estando arriba, con menos presión, quizás es un poco más fácil, pero estando apurado, llegas a febrero, llegas a marzo y estás un poco jodido de puntos y cuesta sacarlos, tienes más presión, siempre tienes la amenaza de los arrastres y bueno, es difícil. Lo importante es hacer un buen partido el domingo. Ya sé que suena populista, pero es que es la realidad. Leo un par de cosas sí, polo chat podemos ler aí un rapidamente, pouco polo chat. que preguntaban cal das fichaxes do Silva esta tempada pois un pouco sorprendeu un poquinho máis. No sé, creo que hay fichajes de mucha calidad, contrastados y con mucha progresión. Me sorprenden los chavales que vienen de categorías, bueno, de juvenil. Bueno, como Gando, por ejemplo, te lo destaco porque me pareció un grandísimo partido el que hizo el sábado. Pero bueno, todos aportan muchísimo. Lo que todavía no han podido aportar algunos lo están aportando los entrenamientos y no dudo que lo que aportarán y sumarán muchísimo durante toda la temporada. E outra que Despois ten aí Van Pucas unha un pouco máis, non? Sí, buscando a Lea. Tamén falando un pouco da carreira de Rodri Alonso, da lembranza do seu debut na segunda vez no Real Unión de Irún. Tamén preguntaban por iso, é verdade. El Real Unión, ¿dónde debuté? Hostia, pues no estoy seguro. No estoy seguro dónde debuté. Jugué contra el Atlético de Madrid allí, en la final deportiva del Atlético de Madrid. ¿Dónde más jugué? No me acuerdo ya. Jugué en Navarra un partido, me parece.
No sé, es que no sé ni cuál fue mi debut, de verdad. Tengo la memoria de un pez. Pero sí que quizáis nesa etapa túa do Real Unión de Irún na segunda B, no teu debut da segunda B, sinteste un chisco identificado agora cos rapaces que asina o Silva, que veñen con esa fame, esa ilusión de crecer, de ter minutos da que tiñas ti naquela época, non? Sí, claro, se nota que tienen hambre, se nota que tienen ganas de aprender, de jugar, no tienen miedo, pueden competir, ya lo ves, sacas a un chaval que no juega en tercera y compite, bueno, y al que le cueste un poco más, pues hay que ayudarle y, bueno, y que esté preparado lo antes posible. Alea, queres buscar, non? Sí, bueno, a ver, preguntaron no chat, el xa que decida se quere mollar Rodri Alonso ou non, dicía Iván Pucas, veña, móllate, xogador do Silva máis festeiro, o que máis bromas gasta e o que sempre chega tarde. A ver, es que creo que las dos primeras, bueno, no sé. No sé, porque yo salgo muy poco de fiesta, ¿sabes? Entonces no te sé decir cuáles son más fiesteros. Sé que hay unos cuantos que les gusta bastante. El que más bromas o el más tumbado, por así decirlo, ya lo sabéis, no es ninguna sorpresa. Obviamente es Bryce Lema, por supuesto, para el que no lo conociera. Muy buen chaval, buen capitán, me ha cogido increíble. Y bueno, eso, de fiesta. Al final todos un poco. Piensa que es un equipo muy joven y a todos les gusta salir, están en época de universidad. No hay ninguno que destaque mucho por encima del resto, la verdad. Sí, señor. ¿Y el otro cuál era que me dijiste? ¿Había otro? Que sempre chega tarde. O que sempre chega tarde, sí. Ah, sí, llega tarde. Oxe ti. Hoxe a ti como falemos moito máis contigo, sí. En plan, sí estaba llegando tarde porque estaba trabajando. O no sé si sigue todavía. Creo que no, que ya no. Estaba ahí de socorrista y llegaba justo. Pero no, no suele haber gente, no, suele haber puntualidad, la verdad. De momento no ha habido tema de ser estrictos con las multas porque no ha habido gente que llegue tarde, así que sin problema. Tamén preguntaba aquí Maculi83 que opinas do capitán xeral de Antonio. Claro, nun Silva con tanta xente nova ano tras ano, ter a Antonio aí é como ter unha garantía, non? Na adaptación Antonio é, vamos, un emblema do fútbol galego. Es alucinante lo de Antonio porque, joder, a ver, obviamente se cuida lo que se tiene que cuidar, pero esta genética, con esa edad, que sigue rindiendo a este nivel, que no es un jugador que digas no se mueve porque tiene mucha calidad y dices, bueno, lo entiendes, pero es que es un tío que sigue físicamente muy bien. A mí me sorprende, la verdad. Es que no pienso que tenga la edad que tiene. Es que lo ves jugar y entrenar, no está en la camilla, ni mucho menos todos los días. O sea, espectacular. O sea, espectacular. Bueno, por ir rematando xa, que tes que ir a adestrar, senón Iván Sánchez vai nos tirar das orellas a fica coa bola. Gústame moito cada vez que gaña o Silva, e pásame, teño yo comentado Antón, que cada vez que gañades hai en redes sociais moitos vídeos da canción que poñedes no vestiario, a de Juan Magán de He Llorado. Pásame que estou toda a semana tarareando. Non sei, como que me gustan moito eses vídeos, transmiten moito sentimento, falase moito, é o tópico, como ti dicías, da familia, non, da unión, pero coido que eses vídeos sí que representan o que a felicidade do grupo do Silva cando logra unha victoria e pon sempre esa canción que é un habitual dos últimos anos. Sí, es espectacular porque justo lo hablé el sábado, lo estábamos celebrando, cantando y estaba Miguel, un portero cadete, o no sé si es juvenil de primer año ahora, que vino con nosotros, porque, bueno, los otros dos porteros, Carlos y Bugui, no podían, uno por viajes de trabajo y el otro por una lesión. Y estaba mirando, alucinando y le dije, parece que hemos ganado la liga, Miguel. Es importantísimo disfrutar de las victorias porque es muy difícil ganar en tercera, es muy difícil, sobre todo, bueno, sin ser un equipo top de la liga, que digas que vas a ganar todos los partidos, que tengas los mejores jugadores de la liga, hay que disfrutarlo porque es muy difícil ganar y me parece estupendo. O sea, así deberían hacer todos porque es lo que hay. El ganado está muy bien, es complicado, disfrútalo y el lunes a trabajar otra vez.
Queres facerlle ti a pregunta clásica ou... O clásico eres ti. A clásica No, é porque a está pregunta que lle facemos... Bueno, si antes nos comentou que era habitual de Fica coa Bola, así que supoño que xa sabe que pregunta é, pero é basicamente coñecer un chisquiño máis a Rodri Alonso fora do campo, fora do céspede, a que se dedica, a que lle gusta ocupar o seu tempo libre, nada, é o teu momento de vender outro bar se queres, ou dun negocio, ou do que sexa. No, bueno, puedo venderme yo como psicólogo. Estoy a nada de, bueno, terminar la carrera de psicología. Me falta el TFG. Si alguien necesita un psicólogo, tiene por ahí una beca para trabajar, lo que sea, que sepa que yo estoy, vamos, buscando curro. Si a alguien le interesa, ya lo sabe, buen psicólogo. Sí, señor. Rodri Alonso, como importante que a saúde mental agora mesmo. Ademais, mira, entre Antonio e Rodri Alonso de psicólogo, ese vestiario do Silva ten moito gañado para esta temporada. Pois nada, tío, que moitísimas grazas por estar aquí connosco, como hicimos sempre en Fica coa Bola, que parabéns por ese hat-trick, a seguir a mellor das sortes para o Silva, e nada, unha aperta moi forte. Muchas gracias a vosotros. Si se dice así, me encanta lo que hacéis, es la hostia. Joder, es la hostia, de verdad. Me encanta. Me dice así. Moitas grazas, tío. Espectacular. A vosotros. Grande, Rodri Alonso. Chao. Sí, señor. Taloguiño. Ui, teño que quitar aquí a foto do Exalta porque Queda xa temos Queda ben para pechar sección. o xogador Exalta da xornada, Rodri Alonso. Sí, señor. Dicía por aquí Jatalín que estás un chisquiño tímido. No, que... É que na súa casa está máis cómodo. Ten que chegar o momento. Aquí está máis, Sí. claro, non lle estou encima, Papá, entón está fai un menos... calor nesta Sí, cidade, a verdade é que fai no. calor en Pontevedra No, hoxe, sí, entón... pero é o momento dos entrevistados. Xa chegará a hora de rajar. Sí, señor. No, calma, llevamos media hora de programa xa. Sí, señor, e temos que ir co Bueno, seguinte hai vídeo da... convidado. O que pasou este fin de O semana? que pasou esta fin de semana. Espectacular o que aconteceu esta fin de semana en Melide. Xa o dixemos o pasado luns, primeira feira do ovo campero organizada por El Huevo de la Abuela, un evento magnífico, unha morea de actividades, ademais puxo en valor o traballo, coido que é importante, o traballo de moita xente, tamén moitas empresas da vila e da contorna. Estivo, por exemplo, o mago Dani Polo, como melidense ilustre, estivo o veciño de Arzúa tamén, Fran Cañotas, que non se perde unha morea de medios de comunicación, e non era para menos porque o evento tivo ademais o que estades vendo, non? A guinda da tortilla máis grande do mundo. Ollo os datos, porque non son estatísticas dun partido de fútbol, pero son de resaltar: 1.700 kilos de patacas, 300 litros de aceite, 30 kilos de sal e, por suposto, os máis de 15.000 ovos campeiros que achegou, por suposto, El Huevo de la Abuela. Que maravilla, é tremendo isto. É unha cousa... Tremendo, Tremendo. Supoño que a xente do chat viu xa o vídeo viral nas redes por todos lados, dándolle a volta a tortilla. Cae un poquiño. Sí, bueno, cae un chisquiño, Non vai caer. non caeu nada. Fútbol. Fútbol, sí, sigan. É que- Non pasou absolutamente nada. Bueno, xa sabedes que el Huevo de la Abuela patrocina esta tempada o bazo da xornada. En este caso, imos exportar ovos ata León para estar co autor dun dos ovazos da fin de semana, un auténtico Ovazo. Un auténtico ovazo, casi teño un galo e non unha galiña, un autor dun auténtico golazo, ademais para gañar un derbi no tempo engadido, e falamos, por suposto, do gol de Luisiño Chacón, co que creo que xa podemos falar, a ver se sabe ben esta transición. Luis Chacón, que tal? Boas noites. Espectacular. Sí, señor, Luis Chacón, protagonista neste primeiro bazo da xornada. Bueno, primeiro de todo, grazas por estar aquí connosco. Segundo de todo? O bazo da xornada. Ah, segundo bazo da xornada. Dixen primeiro? Sí. Non, O sea que segundo de todo, gracias por estar aquí. Bueno, primeiro, parabéns, grazas por estar aquí connosco, enhoraboa, non? Porque vaya estrella como titular, un golazo, ademais para gañar un derbi, como dicíamos, nos minutos finais, o partido non foi doado, Zamora tamén puxo as cousas complicadas, así que parabéns. Moitas gracias a vos por convidarme, a verdade é que sí, unha estrela de titular inmellorable, nun partido moi complicado. A verdade é que o Zamora ten moi bons xogadores e puxo difícil, pero, bueno, mira, sabe moi ben gañar nos últimos minutos e queda moi bo sabor de boca para o partido da semana que ven.
Sí, señor. Queríache preguntar un pouco de brincadeira así por ir rompendo o xeo un chisquiño máis se non o rompimos suficiente polo gif do cando marcas o gol, polo gif que sube a Cultural Leonesa. Queríache preguntar o motivo, o porqué e sobre todo si é o famoso greedy ese que hai no Fortnite, non? O baile este de facer algo así ou non? Sí, bueno, é un intento de greedy. Nada, dende fai un par de anos estou, bueno, viciáronme a NFL, Carlos Vicente, Pumar, Fornos, bueno, estivemos aí, temos unha fantasy tamén con Santi Canedo, que de aquí Sí. de Galicia. Sí, señor. Bueno, viciáronme a NFL, hai un xogador que se chama Justin Jefferson que o fai cada touchdown que anota. Bueno, sempre tiñamos a coña, no? De hai que facer o greedy cando marques un gol. Eu non me gusta facer, eu non celebro os goles moi efusivamente tampouco. Entón, cando cheguei aquí, xa viu aquí que Fornos a meterse conmigo, que tiña que facelo no vídeo, que tiña que facelo, que non podía facer un vídeo soso, con unha aceleración, e non sei por que razón, eu deixeime levar. Arrepínteste, non? Iso, pero... Sí, bueno, viñeme arriba, eu creo. Bueno, está ben, Teño que dar unha volta. Seuche ben. A cousa é que como marques moitos goles, claro, Claro, que se non é el ou Carlos Vicente, como teñen que marcar Fornos ou Canedo, tamén é certo que íamos votar. ver menos o greedy, claro. Sí que é verdad, pero como Marques marques moitos, tiñen que facelo eles. Se marcan algunha vez, tiñen que facelo eles. estaría ben. Portería cero de Canedo, que marcha aí. Bueno, falando un pouco do que aconteceu nos últimos meses, digamos, outro verán bastante movidiño, non? Para Luís Chacón, coido que xa van varios. Non sei en que punto estás agora despois de, como dicimos, de todos estes meses do que pasou, da tua fichaxe polo Depor, esta cesión agora na Cultural Leonesa. En que punto está Luís Chacón de adaptación, de momento persoal, digamos, despois tamén desta primeira estrea como titular e gol? En que punto estás agora mesmo? Pois a verdade é que estou nun punto no que estou moi contento, moi cómodo aquí, moi orgulloso. O grupo é espectacular. Obviamente xa coñecía moitos xogadores que estaban aquí, por eso tamén pois facilitou, no, eso a decisión de vir para aquí. E despois os demais compañeiros desde o primeiro día tratáronme moi ben, moi boa xente moi cercana, dende o primeiro momento se necesitaba calquera cousa que aí estaban. Ao final, ao vir de fora, pues, tamén esas primeiras semanas de adaptación, de o piso, de non coñecer a cidade, puxeron todo da súa parte para axudarme. Igualmente no campo, o corpo técnico tamén, moitos, bueno, unha forma de xogar moi con moitas variacións, no? Que tiña que acostumarme tamén. Puxeronme todo moi fácil, as instalacións están moi ben, o estadio é unha pasada. Entón, pois diría que agora mesmo, despois aínda máis de outro día, pois moi contento coa idea de seguir crecendo e xogar moito, axudar ao equipo e allá se pode conseguir os obxectivos. Ainda non vimos o gol. Temos o gol. Claro, primeiro, para que estamos aquí falando do gol que marcou Luís Chacón, que foi un golazo, o bazo da xornada, haberá que ver o gol tamén, así que creo que o temos por aquí de fondo. Aí está. Bueno, vámoslo poñer en grande, non? Digo eu, que vale a pena o gol. Vaya caramelo de Antón Escobar, non? Con el non coincidiras, sí. pero parecía que vos entendíades. Viucha iso está ao revés por tema copyright, marcou coa dereita. Marcou con 91, asistiu con 91 Escobar. Pero vos remate acrobático e vaya caramelo que che puxo, Sí, a verdade que a xogada de Antón é boísima. Fago ese pequeno amago de ir ao primeiro pau para ir ao segundo e no momento que vexo que levanta a cabeza xa sabía que me iba a poñer aí e a verdade que pon un centro espectacular. E despois sí que é verdade que esas accións saenme mellor coa esquerda, na que sexa diestro, non? Pero aí conseguín coordinar ben para facelo coa dereita tamén. A verdade que saiu moi ben. No, coordinar dende logo que coordino, porque eu intento iso e acabo coas costas no chan e cunha boa badalada, eso cho digo. Sí, coordinar, sí. Non porque sexa un derbi, non hai que dicilo, cantísima xente da cultu no Ruta de la Plata. 1300 creo que lin, vaya tolemia, Sí, a verdade que o ambiente foi espectacular. Mira, toda esa grada que chearon prácticamente esa grada inteira do estadio, aí ao sol, facía un calor no partido espectacular e aguantaron todo o partido animando. A verdade que sorprenderme para... Sí que dixeronme que a afección estaba moi co equipo, non? Que estaba moi ilusionada e
a verdade é que demostrouse totalmente, un ambientazo. Mira, a ver, eso é positivo, non? Porque ao final asinas no Dep porque sobre tema afección xa hai pouco que dicir, marchas cedido a Cultu e tamén que a xente estea co equipo pois é importante porque iso sempre, aínda que a xente non lle dea tanto valor, eu creo que sempre motiva máis os xogadores e fai que o seu rendemento mellore sempre. Sí, cando tes a xente apoiando, pois ese plus, non? Que tes pois, xogando na casa xa o doble, non? Pero se ainda encima que vai xogar ao campo dun rival e prácticamente, bueno, non sei se prácticamente, pero casi diría que había máis xente nosa que do Zamora incluso, e pois xogar como local fora da casa dache ese puntiño máis para apretar ata o final e ao final pois leváronse esa recompensa do gol nos últimos minutos e poder levar os 3 puntos que sempre fan o viaxe de volta máis ameno. Doulle, daxe. Dalle. A ver, para nós, evidentemente, tiña soco no Depor, pero é que ademais, últimamente, claro, tamén co inicio que tivo o Depor nesta tempada, pois limp moito por redes, xa sabes como son as redes sociais, por suposto, que Luis Chacón tiña oco tamén neste Depor. Entón, non vou preguntar polo que pasou no verán, nin por si ti crees que tiñas oco no Depor ou non, que eso, aquí non somos o chiringuito, non buscamos o titular tal, pero sí que é certo que, claro, comentábalo ti, non? Con Fornos coincidiche, con Manu Justo coincidiche, con Pibes tivecho ano pasado, chegas a un sitio, digamos, no que te adaptas moi ben porque xa coñeces a moita xente. Entendo que a idea é volver a facer por segunda tempada consecutiva, é dicir, sería a terceira, un ano de petar dunha vez na porta do fútbol profesional, porque pasar o que pasara no verán, eu creo que Luis Chacón merece xa unha oportunidade en segunda de titular e con galóns, digo. Home, a ver, o obxectivo está claro, non? O meu obxectivo desde que xogo ao fútbol é primeiro desfrutar, que é o que me gusta, pero chegar ao fútbol profesional, que eu creo que o que todos buscamos, non? É o obxectivo principal e cando chegues aí, pois xa seguir crecendo. Entón, bueno, sí, o principal obxectivo é eso, competir cada semana, porque o primeiro é o primeiro, non? É o partido que ven esta semana, non podes pensar en que vai pasar en agosto, non? Pero sí, está claro que o que quero é facer o meu traballo, facer o mellor posible, que o equipo compita, que o equipo quede o máis arriba posible e eu facer o que poida para que eso se dé e despois o que pase individualmente pois xa veremos, non? Pero sí, obviamente quero facer os mellores números, os mellores partidos que poida para seguir crecendo. Tema posición, por exemplo, podemos preguntarlle... Tema posición. Xogado un pouco á esquerda, non? Deitado á esquerda, pode ser? Ou estou trabucado? Eu igual vin o vídeo do revés e vinche un pouco máis á dereita, pero... máis pola banda que... Hola, escoitasnos? Sí, onte, di. Sí, onte. Máis deitado unha banda que de segunda punta, non? No, bueno, en principio era de segunda punta, pero, bueno, temos unhas estruturas no campo que non vou desvelar aquí en secreto, pero que sí que caía un pouco ao sector dereito para facer aí os famosos cuadrados, non? Para recibir aí entre líneas, porque teño moi boa conexión con Bicho, con Barry, con esas posicións interiores. Despois na segunda parte sí que saí un poquinho máis escorado á esquerda, cambiamos aí un pouco de buxo, despois cambiei un poquinho máis ao medio outra vez, fun aí alternando, creo que no gol, creo que estaba en esquerda en ese momento. O mapa de calor. O mapa de calor, sí señor. Kilómetros percorridos por Luis Chacón no Ruta de la Plata. Seguro que chegache canso, Pase que claro, o que diste na viaxe de volta entre o gol e a vitoria, o cansanzo notase un chisco menos. Non sei se hoxe adestrastes ou foi libre, pero non... Adestramos, pero non hai cansancio. Un día como hoxe non hai nada. Sí, señor. Bueno, supoño que estás pendente, non, do inicio tanto do Depor como do Racing. Non sei que tal bicho o inicio en segunda división. A verdad que para ningún dos dous foi demasiado bo inicio. Tamén é verdad que a Liga Hipertensións, como se lle chama este ano, coidadiño, Sí, esa liga é outra historia. Parece que está decidida e ata a última xornada é imposible saber que vai pasar, entón, pois, eu creo que sacar conclusións na xornada 5 tampouco é definitivo, non? Sí que é verdade que agora mesmo pois están os dous equipos na zona baixa, pero creo que teñen plantilla para competir, é unha categoría moi difícil, obviamente, pero hai rachas. Igual que agora estás nunha racha mala, en 2 semanas tes a racha boa, gañas 4 partidos, entón, pois,
encontrar, non, esa clave, esa tecla, tocala e intentar cambiar a situación, pero bueno, sobre todo iso, estamos na xornada 5, se non me equivoco, quedan casi 40 xornadas por diante, que ali a segunda división é máis larga que non sei. Entón, pois nada, tranquilidade sobre todo, traballar, que eu creo que se traballa ben e sair de aí. E volvendo á primeira federación, hai que falar evidentemente da Cultu, que empezou moi ben, creo que son 3 vitorias e só un empate o da anterior xornada. Obxectivo, ti xa sabes o que é ascender da primeira federación a segunda co Racing, así que, a ver, evidentemente, volvemos ao mesmo. Hai tópicos, partido a partido, non se pode falar de conclusións cando van tan poucas xornadas, pero o obxectivo da Cultu, con todo o que fichou en Fica coa bola, con tantos galegos, ten que estar arriba. Sí, a ver, ao final, eso dos tópicos parece que é verdade, pero a verdade é a verdade, porque ti non podes... O sea, parece que se repite porque non, porque hai que dicilo, hai que cumplir, pero realmente cando vas subindo de categoría es que é totalmente a verdade, porque ao que hoxe dis que X equipo ten que ascender, perde mañá, perde a seguinte xornada, empezan a duvidar, entón mellor é centrarse en xogar este fin de semana, gañar, xogar o seguinte, gañar, e así, xa dirá a clasificación onde acabas, non? Pero non te podes fiar, porque nesta categoría xa ves equipos que o ano pasado quizás estaban peor, este ano están moi ben, equipos que fan playoff ao ano seguinte pois non conseguiron ter unha plantilla igual de competitiva ou cambiaron o adestrador ou o corpo técnico, non sei, pasan moitas cousas, entón sobre todo a primeira volta igual é máis de coñecer, non, os rivais, saber un pouco como se vai a estruturar a categoría, e despois a segunda volta da morte nas categorías, que é xa xogarte todo. Entón, pois, bueno, eu diría que o obxectivo é, obviamente, competir, queremos estar arriba, entón, pois, seguir cada partido para cumplir ese obxectivo. Hai un dato que está claro, os 5 goles da Cultugal. Leva toda a tarde co dato aí leonesa apuntado. Primeiro gol, Manu Justo, asiste Pibe. Segundo gol, Diego Barri, non é galego, pero xogou no Celta B. Terceiro gol, Escobar, asiste Pibe. Cuarto gol, Manu Justo. Quinto gol, Luis Chacón, asiste Antón Escobar. Hai que visitarvos. Ben, sí, non queda outra. Non Sexto queda gol, outra. Fornos, asistencia de Escobar. Ou tú, fai o Gridi, vale. Si vai pa facer o Gridi, vale. Claro. Sí, señor. Non falades en galego, non? Ou si? Para que vos entenda o resto, digamos. Estamos intentando contaxar un pouco. De vez algunha frase metes así polo medio, un carallo, vale. É complicado, con vascos, con, non? Hai de todo, un pouco mezcladillo, é difícil, pero bueno, para un vasco non debe ser moi difícil o galego, pero no, é máis difícil para nós o vasco que o revés, a verdade que sí, claro, é máis difícil o... Falábamos antes de que che parecía a segunda división. Quería che preguntar tamén que che parece a primeira federación. Supoño que estás atento, non? Club Deportivo Arenteiro, que non sei se igual que a Chaspiña de non poder xogar no Espiñedo este ano, porque claro, ese Arenteiro Cultural Leonesa foi na segunda xornada. Ti xusto creo que firmaches o día de antes, estabas ali vendo o partido. Creo que recibiches moito cariño por parte de aí dos aficionados do Club Deportivo Arenteiro, pero non sei se queda esa espiña. Sí, é un clube que axudoume, non, neses momentos aí máis difíciles, que nun mercado difícil. Ao final facemos unha temporada prácticamente inmellorable. A nivel personal estive moi contento, un grupo humano espectacular, un corpo técnico de 10, unha afección, a verdade é que desde o primeiro momento moi cariñosos comigo. A verdade que a experiencia o ano pasado foi espectacular. Cando cheguei ali outro día no partido foron todo boas palabras, todo moito apoio. Sí que é verdade que queda esa espinita, ¿no? De non poder xogar, pero bueno, esperarei na volta a reencontrarme cos antigos compañeiros. Estiven con eles ali. A verdade é que un ano espectacular. Só teño boas palabras para o clube, para todo, director deportivo, presidente, os compañeiros, un 10, todo. Algo máis? Vamos coa pregunta clásica para despedir xa a Luis Chacón. A pregunta clásica é, facemos yo a todos os convidados no 11 galego,
No teu Instagram pon técnico superior de administración e finanzas, estudante de marketing. Momento vital fora do fútbol, estudantil, dache tempo tamén a compaxinar ese estudar o marketing, é o que te queres dedicar, cal sería o teu futuro ideal cando dentro de moitos anos deixes as botas. Por aí va, coñecer un pouco máis a Luís Chacón fora do fútbol, digamos. Sí, a ver, eu dende a educación que me deu a miña familia, pois sempre nesto do fútbol nunca sabes o que pode pasar, non? Entón, sempre estiven conectado cos estudos, non? Fixen eso, bacharelato, selectividade, e nosos primeiros anos en Ferrol decidí meterme nun ciclo superior de administración e finanzas, primeiro antes de meterme nunha carreira, porque quizáis pois era un pouco... Estaba nesa transición de juvenil, primeiro equipo, moito lío, entón decidín facer o ciclo, que era ali en Ferrol. Entón termino o ciclo e ao rematar metíme na carreira de marketing e investigación de mercados, que é un pouco, pois, gústame a verdade ese mundillo, non? Imos da publicidade. ter que pedirte axuda, para o futuro. Para que fica a bola de remate de explotar a nivel de marketing digital. De mercados, pensaba que dicías. Bueno, de mercados, o tema de ser axentes creo que se ha quedado No, dicía na bolsa, igual hai que meter a bola na bolsa. Tamén, non é mala, que cotice. Entón, pois eso, sigo estudando, quédame pouco, pero, bueno, tampouco estou me metendo moita prisa, porque ao final, pois, tamén axúdame, pois, eso, no inverno, nas tardes, pois, pasar as tardes, poder estar facendo traballos e demais. E despois, pois, agora aquí en León, aínda estou coñecendo a cidade, no, tamén, pero, bueno, sí que me gusta estar cos compañeiros tamén. Bueno, isto da NFL, que meterme no vicio e gústame moito tamén. E logo estarei conectado tamén coa Play, con os meus amigos de Pontedeume, que estamos por aí desplegados por España tamén. Entón, pois, gústame eso tamén e bueno, máis cousas que seguro que se me pasan, pero un pouco eso, son bastante tranquilo, entón teño a vida tranquila e ordenada. Sí, señor, Luisiño, pois nada, o dito, un placer que estiveras aquí connosco neste 11 Galego 92. Parabéns por ese golazo o bazo da xornada neste 11 Galego número 92, xa repetín, 11 Galego 92. E nada, que a mellor da sorte esta tempada, que agardemos que o ano que ven esteas na segunda división. Agardamos tamén volver a falar contigo porque temos pendente ou é a nosa idea facer unha viaxe a León esta temporada, porque sodes moitos. Por certo, non falamos de Bicho, e dende aquí unha aperta a Bicho, que a carta aberta que fixo na Voz de Galicia púxome a pel de galiña e dignifica tamén un pouco que sentides os futbolistas cando pasades as etapas, digamos, complicadas de transición. Así que, nada, unha aperta para Bicho, unha aperta para ti, e o dito, moitas grazas por estar aquí connosco en Fica coa Bola. Gracias a vos por a invitación e seguir así, que dá gusto ver os programas. Moitas grazas, tío, unha aperta moi forte. Venga, chao. Sí, señor, pues nada, completo, Luís Chacón aí co ovo da boa e Rodri Alonso co logo de Exalta. Son os dous primeiros protagonistas deste 11 Galego número 92. Xa pasou polo barrio húmedo a tomar unhas tapas, pregunta Jautalín, pois. Pasaremos ti máis, Sí, non o descartamos. Non hai teatro cubano como en Polonia, pero bueno. Vamos a ir a León que non faga frío. Haberá que buscar algo. Bueno, imos 50 minutos de programa. Agora hai que meter unha pool e algo, macho. Sí, estaría ben un descansiño para beber, para tomar un pouco de aire, abrir a ventá. Pero bueno, dous protas, oye, tremendo. Aparte ata saiu ben a transición, que normalmente estaríamos co OBS poñendo arriba abaixo, nada. Oxe, oye, polo de agora, un 11 galego maravilloso. Así que nada, seguimos no 11 galego 92, imos agora coa portería, co resto do 11. Na portería, quen está? Antón Vieites. Na portería temos a David Freire, porteiro do Casino Sociedade Deportiva Arzúa. Sí, señor. Primeira vitória da tempada, para un dos teus equipos predilectos na preferente Grupo 1. A ver, como dicía Luís Chacón, por 2 xornadas non se pode quitar a un equipo como favorito ou non favorito. Se chega a empatar tamén o Arzúa nesta xornada, que de non ser por David Freire probablemente tería o feito, a non ser que marcara algún gol máis, pois para min segue sendo favorito Arzúa estar arriba, pero evidentemente fútbol, xa sabemos como son as nosas quinielas, que se dicimos que vai estar arriba probablemente este abaixo e viceversa,
Pero bueno, a primeira vitória do Arzúa e ademais como dicimos con protagonismo para o seu porteiro que estivo magnífico porque foi vitoria pola mínima, gol partita, hai que dicilo, gol partita de José Lozano no minuto 7 para sumar 3 puntos moi importantes e colocarse pois na parte nobre da preferente norte. Pero sí, como dixeches, importante foi neste partido o porteiro do Teo, guardameta e capitán do queixo mecánico. Bueno, capitán, creo que Catú, pero o Iker Hurtado. Un dos 4 capitáns, Claro. hai que dicilo. Vale. Providencial na súa seguridade baixos paus, especialmente con 2 intervencións de gol ou gol. Sí, eso nos contaron, non? Que sobre todo estivo moi ben, con moita seguridade, pero sí que é certo que nesas accións decisivas do partido, como ti dis, nas que son pois mans a mans ou que é gol ou gol, que vale o mesmo a súa parada que un gol, pois que estivo magnífico David, así que eu creo que ben merece esta estrea no 11 galego para sumar 3 puntos no Sabiñao, ademais, ante un Atlético Escairón pois que acabou desesperado, non? Co heroe do Arzúa neste partido. Dicíamos que xa está na parte nobre, podemos ver a clasificación, volvemos dicir o mesmo que a semana pasada, con 2 xornadas non aporta moito, pero bueno, Montañeiros 2 vitorias está aí arriba, Sigüeiro, falaremos despois, facendo un pouco de spoiler, está aí arriba, o Miño gañoulle o Galicia Mugardos no derbi da Ferrolterra e semella que volve a empezar moi ben outra vez outra tempada na preferente norte, tamén o Dubra, que é o equipo que pecha eses 4 que levan 2 vitorias en 2 xornadas. Bardanca, sí señor. Bardanca, 2 goles a favor, 0 en contra. E xa está. E fútbol. Isto é fútbol, papá Bardanca. Sí, falando do Arzúa, bueno, semana que ven sí que unha boa proba para Sigüeiro, para Arzúa, para ambos os dous, porque hai partido entre eles non sei onde, en Arzúa, ten que ser. Sí, será no Visos, sí. Así que veremos que pasa a semana que ven, pero que está claro que, bueno, comeza a funcionar o equipo de Rati, que non sei se estivo xa Iker Hurtado ou non, porque na primeira xornada non puido xogar, non sei se a verdade se onte estivo ou non, pero sí que comeza a funcionar, non? O equipo Arzuán, que no que Anxo Tato ten bastante confianza este ano na preferente grupo primeiro. A ver, queres repetir os teus favoritos? No, ti por quen apostabas? Santirso, por certo, rival do Santirso en previa de Celaya. Rei. Celaya, sí señor, da preferente cántabra, e o máis positivo, por suposto, a viaxe estaba moi ben, pero xogar no monte... Celaya tampouco que se gran cousa. Refírome que a viaxe como experiencia para este tipo de equipos que non adoitan vivir este tipo de experiencias estaba ben, pero bueno, moito mellor xogar no monte e ter opcións. Bueno, pódese ver. 9 de outubro, mércores. Creo. Sí, ou haberá que estar, ou eu creo que haberá que estar. Estaba comprobando de Iker Hurtado, penso que non, penso que aínda non estivo Iker Hurtado convocado nese Atlético Escairón 0, Arzúa 1. Bueno, continuamos no resto do 11 galego. Oxo pioxo. Como? Oxo pioxo, porque en Fica coa bola no 11 galego 92 temos defensa de 5. 3 centrais, aínda que, bueno, un pouco como che gusta o fútbol de Bordalás e de Bardanca. Bordalás xoga con 4. Bueno, con 4, pero mete desde baixo da portería. Central dereito, temos a Aarón Sánchez do Fabril, que vaya vitoria do Fabril en Riazor. Volvía o Compos a Riazor despois de 2 últimas experiencias moi boas. Esta, digamos que por ser vos, non foi tan positiva. A viaxe para os rapaces a Riazor, non? Sí, a viaxe... Xogar en Riazor. Bueno, é certo que o que hai que dicir é que tribuna baixa, non sei canta xente había, pero a gran maioría do Compos, o sea que moi bo desplazamento, hai que telo en conta tamén, hai que poñelo en valor, moi bo desplazamento da xente do Compos a Riazor. É certo que a volta foi pois o contrario a 12 despois do que pasou no partido, Antón. Bueno, o mellor do Compos foi Javier Rabanillo, o porteiro, así que polo tanto nada máis que comentar nesa parte. Eu, falando nada, 30 segundos do Compos antes de recuperar o protagonismo con Aarón Sánchez e co Fabril de Óscar Gil Sanz, cando ves ti un pouco as 3 primeiras xornadas e ves Numancia a domicilio, Pontevedra en casa, Fabril ali, pois pode ser que chegues con un de 9 nas 3 primeiras xornadas. Pode ser, pode pasar. É fútbol e pode pasar, 2 teóricos rivais superiores ou canto menos da túa categoría e un grupo de rapazes que nunca sabes como va a responder. A partir de aí, agora ven o calendario difícil do Compos. Empeza este domingo ás 12 da mañá diante da Unión Popular de Langreo. Non quero dicir nada máis, hai que seguir confiando. De momento sen dianteiro centro, porque Manu Barreiro está lesionado e Carlos Tinta non conta, e xa está.
E xa está, xa rajou da bondo. Non está, rajei. estivo ben, Din estivo ben. un comentario. Estivo ben. David Lameiro, no montes sodes benvido sempre. Grazas, David, grazas, sí, señor. Temos pendente a segunda remesa do Merchan e no Santirso acabaron coas existencias. Mercou prácticamente todo o equipo. E non vai a chegar, camisolas, a 9 de outubro sudadoiro. non vai a chegar. A 9 de outubro imos estar aí. Hai que pasar de rolda. Imos- Imos a ir con camisetas de Fico a Cabola cando reciban ao Valencia. Sí. Imos ir con camisetas de Fico a Cabola para que unha de No, Fico a Cabola. Fica coa bola. Unha do Sevilla de No, fica coa bola. Fica coa bola. Fica coa bola. Bueno, volvendo a Aarón Sánchez, volvendo ao Fabril, pois dos de Óscar Gil Sanz, o certo é que foron dominadores. Que o Atlético non xogou a Supercopa, unha de Julián Álvarez. Fica a Cabola. Fica coa bola. Greda. Julián Álvarez, fica coa bola. Dicía que hagas unha oportunidade de Hugo Matos en cada parte. É certo que da segunda parte o remate a nivel estético é precioso, pero marcha por riba, son as dúas oportunidades máis claras que ten o Compos, por non dicir as únicas oportunidades que ten o Compos en todo o partido, porque despois o Fabril é dominador do partido, merece incluso para min, se non é por Rabanillo, ter máis vantaxe na vitoria. É certo que se marca ese gol Hugo Matos que lle fai un paradón a Alberto, quizáis cambia o guión do partido, pero o Fabril estivo moitísimo máis cómodo sobre o céspede. O certo é que xogaron moi ben en combinacións. Gustoume moito Luisao, gustoume moito Quique Teijo no primeiro tempo. Marotías tamén estivo moi ben. Despois volve Kevin Sánchez, marca o segundo gol. Pois alegrámonos tamén pola volta de Kevin Sánchez, que sen dúbida va a ser importantísimo neste Fabril. Pero é certo que con todo o dominio que estaba a ter o Fabril, claro, como Rabanillo paraba todas, o partido estaba un chisquiño atascado. E aí é cando pois é importante Aarón Sánchez na saída dende o Curruncho, un balón que está aí embarullado na área e acaba chuzando para dentro. E creo que por iso, non, polo que condiciona o partido ese primeiro gol do Fabril, ese ser quen, non, de bater a Rabanillo despois de tantas oportunidades claras, pois é importante para que este aquí neste 11 galego número 92, Aarón Sánchez, o central que viu do Fuenlabrada, sí, verdade? Sí, que ten experiencia na primeira federación. É un pouco que ti podes analizar os cadros xogadores do Fabril. Cuidado, Sí, no. Porque Alberto Sánchez estaba no primeiro equipo, quería xogar, está no Fabril. Marotías, que xa era importante a temporada pasada. Garrido e Iker Vidal, que veñen do Alcorcón, aínda que non debutaron co primeiro equipo, pero bueno, canteira potente dentro de Madrid. Luisao, que foi importante no Cornellá temporada pasada na primeira federación. Logo xa os peños coñecidos, Jeromil e Canedo, que foron os que a piques foron os mellores, non, que a piques está a descender o Compos, a piques, chega ao playoff. Entón, ollo co Fabril. E ollo con Óscar Gil Sanz, que é un grandísimo adestrador. Sí, señor. Estaba pensando que xe temos dous conductores de autobús no 11 galego 92. Despois o comentamos. Bueno, Aarón Sánchez marca o primeiro gol. É así ou non é así? Sí. É así, non? Despois. Vale. Marcou ese gol, o Fabril gañoulle 2-0 ao Compos e así queda a táboa 3 xornadas a segunda federación. Fabril 6 puntos, Numancia intratable, gañoulle o Pontevedra. Bergantiños 4, perdeu contra o Coruxo no último minuto, prácticamente na última opción do partido. Despois falaremos tamén outro spoiler. Pontevedra 4 puntos, Coruxo 3 puntos, Compos pecha Cancelas 1 punto. 6 goles recibidos, moi difícil se tens que marcar 3 goles en cada partido e non tes dianteiro centro, gañan o partido. Unha cousa ia decir, crees que lle beneficia a Fabril igual que o Celta ve xogar? Sen dúbida. Sí, ¿no? Sen dúbida, un equipo con bo trato de balón, un equipo que con espazos, sobre todo coa xente que ten arriba, demoledora. Darío Germil estivo moi ben fixando centrais, facendo o traballo oscuro. Para eses mediapuntas ou xente do interior do centro do campo que ten o Fabril, e dende logo se pode xogar en Riazor. Eu creo que Óscar Gil Sanz e os rapaces están encantados, ademais evidentemente de polo escenario do ambiente, porque creo, claro, do ambiente, porque creo que lle beneficia tamén a nivel futbolístico. Continuamos no resto do 11. Temos a David Freire e Aarón Sánchez. Temos agora o central do medio, que, bueno, é unha alegría, digamos, no... O líbero. É unha alegría no en clave Compos, non? Este bo inicio do Sigüeiro de Borja Sainz. Capitán. Que é o capitán do Sigüeiro. O Numancia vai mangado, sen Mangana. dúbida. Mangana. O Talavera. O Talavera tamén. 9 de 9. Talavera. Con Ricky Mangana. Sí, E o vigués Pitu Doncel. E Ferrando, ex do Celta B. E Borja Sainz, no Sigüeiro, que tamén vai mangado, que é o colíder. 5 goles a favor, 0 en contra. Colíder porque a mesma diferencia de goles que o Montañeiros, 6-1,
5-0. Bueno, en Futgal está por riba do Montañeiros, Porque supoño ten un que gol por... máis. Ah, vale, pensei Sí, son que 5-0. decías ao revés. Vale. Pensei que a Futgal o poñía por orden alfabética. No. Que tiña mellor diferencia de goles o Sigüeiro. No. Bueno, a semana pasada vimos os 3 goles do Sigüeiro na pinguela de Lemos Joder, esta semana non hai vídeo. Non hai vídeo, estivemos aí preguntando, pero non houve vídeo, pero bueno, Borja Sainz marcou un gol e que fixo para... Bueno, victoria de líder para o Sigüeiro nun campo recén ascendido, na casa contra un recén ascendido como Ordes. No Lino Balado. O equipo Sí, señor. O equipo de Becho foi superior, leva paso firme na preferente. Boa pinta, Becho, Becho, eu non sei se un rin-rin da terceira, eu creo que lle vai tocando a Becho, Se non sube co Sigüeiro, que como digo vai mangado, bueno, como dixo Jatalim. bueno, nun partido que un pouco, non vou decir, é a controversa do Fabril. Que no Fabril dicíamos, chegou Aarón Será porque... contraposición, controversia é pensar o contrario. Bueno, Contraposición. Vale, igual. Vale, veña. No Fabril Sí, apareceu Aarón porque o partido estaba atascado. sí. Borja Sainz apareceu no primeiro minuto do partido Para encarreiralo, claro. para desatascar, que non hai nada que desatascar aí, o torno da entrada que non hai. E marcar, como digo, no primeiro minuto de partido, o primeiro gol do Sigüeiro, logo no 90 ampliaría diferentes o equipo de Becho, pero gol, capitán, portería cero, líder ou colíder da igual, ben merece. Aí está o colíder, 4 colíderes. Sigüeiro, xa Pero vimos diferenza antes. de goles. Vale. Colíder en... Ben merece Borja Sainz a aparición neste 11 que coido que é a primeira de sempre. Sí, se chegan os goles entre semana nas redes sociais de Fica coa Bola, teredelos, por suposto, Fica coa Bola, Twitter e Instagram, tamén TikTok, creo que... estamos metendo caña aí en TikTok, ollo, estamos facendo cosas por TikTok. Creo que Becho pasa o vídeo os martes. Hai que dicir, o rin-rin a Becho somos nós. Oye, macho. Oye, Becho, que... Facemos sobre os luns. A ver, Becho, que... O martes é o día libre de Becho, Coca-Cola. Becho. Que non se echo fútbol tips. Exacto. Algún chío pasou aí factura. Bueno, o terceiro central reconvertido un pouco porque xogou de lateral esquerdo, imos premiar un gol. É certo que digamos que poderíamos destacar a moitos xogadores do seu equipo, pero que leva el o premio pola importancia do gol. Álvaro Naveira, do Coruxo, que fai nos especial ilusión, joder. Sempre bancou moito a Coca-Cola. Por suposto, Polo tanto. sempre. E ten dos mellores TMs de todo o fútbol galego. O Coruxo, Don Coruxo, diría eu, Don Coruxo. Bueno, que pasou no derbi? No derbi, Había derbi, Había bo derbi, sí, señor. Sí, un Bergantiños que chegaba mangana, e un Coruxo que chegaba... Bueno, chegaba na como controversia. chegaba como chegan moitos equipos Sí. nestas primeiras fases, con mellores sensacións que puntos, non? Sí. Por exemplo, contra o Numancia mesmo, que falábamos antes, o Coruxo fixo moitos máis méritos para reboñarlle algo o Numancia que o Pontevedra en los pajaritos, no Bao. Así que, bueno, chegaba con esa sensación de precisar xa unha vitoria para que as pezas e a idea de David de Dios empezase a coller forza. Por certo, vaya rapada de Johan, É moi de rachas o bo David de Dios. O ano pasado... Sí, o Coruxo de segundas voltas. Sí, boa rapada, sí. Sí, a verdad que boa rapada de Johan, meteulle aí. Bueno, Willy marcou o primeiro tanto, despois comentou en comparecencia que levaba sen marcar un gol dende... É que eu no Guijuelo non lembro ningún gol Creo de que Willy. dende Alevins dixo, se non estou trabucado. Eu creo que sí que no Salamanca marcou, Antes do Guijuelo estivo no Salamanca. Pode ser, pero que levaban moitos en marcar. E claro, a seguinte comparecencia de Álvaro Naveira e di, pois eu creo que o último gol foi no Arenteiro, é dicir, xa choveu, xa choveu. Na 2021. Sí, señor, pois mira, pois Álvaro Naveira que levaba moitísimo sen marcar un gol e foi decisivo porque ese primeiro gol de Willy nun partido no que tivo alternancia, no que tivo ocasións para os dous equipos, pois empata o Alex Pachón cun auténtico golazo. Alex Pachón Tremendo. cun auténtico golazo, calle un balón aí botando na área e mételle un chimpazo que vai para dentro tremendo. E prácticamente na última acción do partido, pois hai un centro dende a dereita, é moi listo Naveira deixando a botar sabendo que o central do Bergan pois non vai chegar a ese balón Nunca. que ven chovido. Controla, é certo que ten moita sorte porque sae moi ben Santi Canedo, rebota nel e volvelle caer o rexeite e acaba marcando coa súa perna mala que é a dereita, ou menos boa, por dicirlo de algún xeito.
E marca un gol, un 2-1, primeira vitoria do Coruxo. Creo que Álvaro Naveira merece este premio de estar no 11 galego número 92. Como digo, máis que pola súa actuación individual por riba do resto, que estivo ben. Moi ben. En defensa, lateral esquerdo. É un fixo, por suposto. Pero eu creo que hoxe está no 11 galego 92 non polo seu partido por riba do resto a nivel de rendemento, senón por este gol que significa moito para o Coruxo con esa primeira vitoria. Continuamos, imos cos carrileiros, carril dereito. Aquí vai falar só Antón porque para algo estivo no Espiñedo vendo o partido. Falamos os dous. Jordan Sánchez, a resistencia e non a revuelta, a resistencia no Espiñedo. Pareces Canosa. Benjamin Button, sí, Que será de Canosa? Que será? Un día temos que chamar a Canosa. En directo. Fica agora. Que será de Canosa, tío? Que grandes tardes nos deu Canosa, que grandes tardes lle deu o fútbol galego, que gran vídeo nos deixou Canosa naquela quenda de penaltis no ascenso do Eume. Do Eume Deportivo. Estaba eu, bueno, en fin. Vai moito de Eume hoxe, de Pontedeume hoxe. Sí, señor. Jordan Sánchez. Somos os únicos capaces de xuntar Pontedeume e Melide. Non entendo, que hai mal... Os ovos da boa? No, é por... pensei que había mal... No, pero é que os ovos da boa, mercados en Carrefour, chegan a todo... En día, a toda Galicia. En día, marca blanca, pero a marca blanca de día é el huevo de la abuela. Así que, mercado de ovos da boa, aí de Exalta Centro Deportivo. No, a verdade Forza que sí. E proteína, Sí, xa está. A semana pasada sí que xuntamos Melide cun destino... Sí, con Senegal. Internacional. A verdade que sí. Mandamos os ovos da boa a Senegal. Sí. Bueno, Jordan Sánchez, o Arenteiro, que maneira de transmitir, de emocionar. É unha vitoria moi do Arenteiro dos últimos anos no Espiñedo, Sí, señor. Bueno, sí, a verdade que sí. O dito, a min emocionoume o partido do Arenteiro. Porque iban pasando unha serie de desgrazas, un cúmulo de desgrazas. Para mí non é expulsión. Para min se apita a expulsión, pero porque creo que creo que non é falta. Claro, o agarrón non é suficiente para derrubar a un tipo que vai en carreira. Dá má sensación, pero bueno. Bueno, xa eu cando baixei a ruta de prensas tal, escoitaba un run do colexiado de outra vez o mesmo árbitro. Sí, porque que é verdad que Francisco García Riesgo subiu o Arenteiro 1 Pontevedra 5 que quedou con 9 Arenteiro. E o Arenteiro 2, Real Unión de Irún 3, ano pasado que quedou con 9 Arenteiro. O sea, terceira vencida. Escoita. Que hai máis aínda. Que era o mesmo fin de semana que foi este partido. Nas festas do Carballiño. Xornada 2 esta é a 4, pero primeiras xornadas de Liga, creo que foi a 3. O mesmo fin de semana, festas da Vila do Carballiño e outra vez aparece sospeitoso habitual Francisco García Riesgo, pero esta vez non puido condicionar o resultado. Condicionou. Sí, bueno, o devenir do partido. Pero a onde foron os 3 puntos, digamos? No, porque os primeiros 30 minutos en 11 para 11 do Club estaba mellor o Arenteiro. É un recital a nivel de dominio. Sí que é certo que non tivo moitos achegamentos, pero tivo oportunidades dabondo para facer o primeiro. A partir de aí chega a expulsión de Joao Díaz. Hai un tramo dende o 35 ao 45 que era o descanso do equipo. É un pouco resetear a idea do partido. Consegueo, porque o Bilbao Athletic prácticamente non ten perigo. Chega a descanso e aparece outra desgraza, que Raúl Jardiel pasa un 4-4-1 con Marcos Baselga dende esquerda e mete Nacho Ramón dianteiro centro. Coñecedor dos sistemas tácticos, Aquí vamos coa táctica agora. Normalmente estamos de brincadeiras, agora ven a parte táctica do mundo do fútbol. Nacho Por algo Ramón... quere ser adestrador este home. Escoitadeo con atención. Nacho Ramón dianteiro centro E lesiónase. Ten toda a pinta, non hai comunicado médico, pero cruzado. Pois era dos que máis me estaba a gustar neste inicio de Arenteiro, Cousa unha pinta seria. Ten pinta, marchou en Padiola, o sexto malísimo, dese xeonllo dereito, creo. Claro, isto evidentemente todos os abrazos do mundo apertas, porque non é o primeiro, xa foi Curro ano pasado. Así que, tal. Volve a facer unha desgraza, que volver a trocar, e refai o troco. Quero dicir, Baselga estaba de dianteiro centro, pasou na banda esquerda, volveu a pasar a dianteiro centro porque meteu a Pascu de extremo. E outra vez nese 4-4-1, pois a sufrir, porque sí que o Bilbao Athletic dominou, o Arenteiro prácticamente non tivo transicións, ata que pasa isto. Aí está. Co 22 dado a volta, asistencia de Jordan e gol de Nol. Gol partita, hai un córner, é a segunda xogada do córner, aparece aí Jordan. E o centro que mete tremendo. É tremendo. E como chega Nol. Sí, e iso que a toca o porteiro, Pero coa faciana, non? Sí, sí.
para min espectacular como che ganou como metaperna o rapaz de Candás, que parte en teoría de terceiro dianteiro, e mira, o primeiro que marca pa dentro, o primeiro que vale 3 puntos, pero lóxicamente, partidazo tamén de Nol que me encantou no partido, nos 30 minutos que xogou, pero os 90 minutos de Jordan. Tremendo, aparte acaba co xemelgo na orella. Ademais da asistencia, tivo que parar aos mellores, en teoría, do Bilbao Athletic, Iker Varela primeiro, despois Indica Buján. Pero que diste, non pode máis. É que no 90, está Pascu de lateral dereito, que é extremo, porque Jordan non pode baixar, estaba facendo de bulto. E despois ten tempo para xogar co filla para xogar uns penaltis co filla. Sí, Tremendo, señor, tremendo. espectacular Jordan Sánchez, Partidazo, histórico. portería 0, asistencia, Partidazo gañas histórico. con 10, ademais eso, asistencia, o sea, que Partidazo importante no gol, partido tremendo de Leva Jordan Sánchez. moito perigo na banda dereita, ya non na esquerda e na dereita, fa unha dupla de atrás moi boa. Así que E ademais, claro, era a primeira vitoria do Arenteiro, vitoria tamén que precisaba, porque como dixemos a semana pasada, o Lugo quizáis era o equipo que mellor sensacións estaba tendo este inicio de temporada na primeira federación. O Celta Fortuna ten bastante mala pinta, o Ourense Club de Fútbol ten bastante mala pinta e ten un problema... Bueno. Ten un problema de gol. Claro, era o que iba a decir. Por culpa de Jorge Delgado, que se marchou a Valladolid Promesas. Vale, Quen é pero, o Valladolid Promesas? pero refírome, o que iba a decir é que non me deixe acabar, ten unha pinta mala Porque pola falta de gol. Sí. Non digo que o equipo non teña armas para gañar, non compita os partidos. O Celta Fortuna o mesmo. O Celta Fortuna perdonou os Esuna Promesas, vamos, tivo ocasións para marcar 2-3 goles e despois acaba marcando. Pero ten mala pinta, digo por iso, porque dá a sensación de que lle falta gol, de que lle falta non xerar, senón marcalas. E claro, ese é un problema, porque na primeira federación non agarda por ninguén. Aínda así, Orenteiro, mira, 4 puntos e segue en descenso, quero dicir... Sí, por lo menos chega ao tren, porque parece que hai o Amorebieta, que ven un recén descendido, leva 2 puntos, parece que hai un tren, pero está no tren. Está a un partido do playoff. E o Lugo empatou a 0 contra o Baracaldo. Que tamén ten falta de gol. Sí, totalmente. A ver se a cobra esta... Como se chama o dianteiro? Paraguaxo. Sí, non me lembro do nome agora, pero xa estaba preparado para ir nas convocatorias, así que veremos. Martín Ochoa tampouco estaba ben físicamente. No. Entón, bueno, veremos, porque a primeira federación, o certo é que non foi o inicio soñado polos 4 galegos, pero bueno, primeira vitoria do Arenteiro, Jordan Sánchez, que se estrea neste 11 galego número 92. E no outro carril, ademais foi a súa posición, Hugo Álvarez, do Celta. Vamos sacar as caretas. Sacamos as caretas. Hai xente no grupo de Fica coa bola que restou mérito a vitoria do Celta polo nivel do Valladolid. E cando vin o partido ven a Karl Hein, xa nin che conto. Pois o Valladolid gañou o Español, por exemplo. Sí. Primeira xornada de Liga. Vale, o Español sen equipo. O Vale. Español empatou no Metropolitano. Quero ver se o Valladolid empata no Metropolitano. Pois eu digo... Ollo, o mellor son demasiado... Non sei, tírame demasiado a cousa. Pero con outro adestrador, a partir do descanso, cando entra Raúl Moro, o Celta empata ou perde este partido. Ou se o gaña é sufrindo, non o pecha 3-1. É que hai, na anterior etapa do Valladolid en primeira, eu non sei se hai un 2-0 no 15, ou un 3-0 incluso, e acaban empatando o Valladolid. Pois a iso me refiro. E ese Valladolid era moito mellor que o Valladolid desta fin de semana. Pues, sin dúbida. Bueno, a cousa é que aquí hai xente que lle quita mérito a vitoria do Celta. Non lle quito mérito, pero tens que gañar o Valladolid na casa. E xa o fixo. Bueno. Xogando ben, e con moitos canteiráns, e así me gusta. Pode? É o que ten que ser, non? Está moi ben. É o que ten que ser. Bueno, Sí. Hugo Álvarez só 2 xornadas despois desa mala imaxe, desa, bueno, do que fixo, non? Cando entrou dentro do banco ante o Villarreal, comete o penalti, ten un erro tamén no acción do terceiro gol do Villarreal, Pero creo. Eso ben. Sí, ben, pero refírome que se Sí. refixo diso Sí, e que básicamente. estamos falando de moitos canteiráns, xente moi nova, primeira división, ter eses erros ou sair tan nas fotos e que non che pase factura nos seguintes partidos, creo que é moi importante e fala moi ben pois da confianza que ten este vestiario nas ideas de Claudio e nos roles tamén da xente, porque só hai que ver os cambios que fai e o equipo mellora, salvo ese inicio de segunda parte na que entra Raúl Moro e, bueno, digamos que desconfigura todo ese
perfil dereito que tiña o Celta con Mingueza e Javi Rodríguez. O certo é que é un partidazo do Celta, é un partidazo de Hugo Álvarez que marca o primeiro gol. Bo partido de Sotelo, Bo primeira parte de Sotelo. Sí. Despois foi máis Sotelo. Sí. A ver, tampouco. Sotelo tampouco, pero moi bo partido de Sotelo. Moi boa primeira parte, ademais é o que digo, un xogador que non estaba en dinámica, por decirlo así. É o bo que ten Claudio, que tenga, que, 16, 17 xogadores, 20. pois iso, con prácticamente bo partido conectados a todos. Bo partido de Durán, que é o que asiste Hugo Álvarez, que fai un túnel tremendo na acción do primeiro gol. Despois, na acción do segundo gol, Borja Iglesias, 3 goles, 3 partidos como titular, primeiro en Balaídos. Como para fallar co despexe de Hein. Bueno, dalle co despexe de Hein. É un pase tremendo de Hugo Álvarez entre liñas para Aspas, remata Aspas e acaba chegando coa testa a Borja Iglesias, que como dixo el despois do partido, é po que está. Sí, sí. Había moita xente que non confiaba nel, pero área, é po que está, na área, unha lavadora, un paxaro e o mete para dentro. Na área. Manda o panda. Aí está. Quen está nese grupo para ter algo de idea, di Jatalim? Sacas caretas. Despois, no último xogador do 11. No, nesto estamos ti máis eu, porque os outros non me moito o Celta. Sacando caretas, Así que bueno, partidazo de Hugo Álvarez, ademais ten un de highlights, unha contra no segundo tempo que lle falla unha especie de autopase. Bueno, encantoume o partido do Príncipe das Burgas, que como sei que hai que alcumarlle agora ao bo de Hugo Álvarez, que evidentemente ten un peso tremendo neste Celta de Claudio Giraldez. Para min é o canteirano que máis confía Claudio Giraldez, ademais de Damián e de Javi Rodríguez agora. É certo, falámoslo moitas veces, que quizáis no carril sufre para defender, quizáis non, sufre no carril para defender, pero non tivo moito que defender esta fin de semana e para min fixo un partido brillante. Que xa estás dicindo, tío. Así que Hugo Álvarez merece entrar neste 11 galego número 92. Unha cousa non quita outra. Punto, e se acabou. E ven o Turmanet po Celta agora, A Valladolid non o puxeche, non cabe na foto. Sí que ven un Turmanet agora, que Atlético de Bilbao, salvo Las Palmas, creo que ven Atlético de Bilbao, Girona, creo. Primeiro vas a Bilbao este fin de semana, xoves que ven recibes a un Atlético de Madrid. Bueno, primeiro, Turmalet, pero entre aspas. Por qué? Porque vas a Bilbao o domingo, pero Bilbao, ao Atlético de Bilbao, xoga o xoves. Vale. Tamén importante. Que máis? Logo, recibes ao Atlético de Madrid xoves que ven, pero o Atleti xoga xoves, Champions, domingo partido, xoves, e o domingo seguinte xoga o derbi contra o Real Madrid. Por lo tanto, igual vai pensando máis no derbi que na visita a Balaídos. Elucubraciones. E a partir de aí xa non sei. O Madrid despois hai e Las Palmas 2 jornadas máis, parón e Madrid. Bueno, Real. Ten boa pinta lógicamente. Celta, ten boa pinta. Continuamos no centro do campo, temos a Luis Chacón, protagonista do ovazo da xornada con el huevo de la abuela, e ao seu lado, primeira vitoria do Atlético Vilalonga, que non viaxe sin terrías, hai que ir acostumándose, Vita Suárez, que marcou os 2 goles. Sí, 0-2, na visita ao Real Avilés Industrial. Sí, señor. Que queríamos ter os goles, pero tampouco foi posible, pero bueno, temos aí, contáronos un pouco como en primeira persoa, claro, que as de Edu González, que despois de perder na xornada inaugural contra o filial do Athletic Club de Bilbao por 0-1 en San Pedro, despois deixaron moi boa imaxe en Copa da Raíña contra o Deportivo Abanca, que todo o mundo dicía que o Deportivo Abanca ia gañar por... Ao final xogan co Bilbao B e Atlético B. Isto entón é un cachondo de carallo. Non entendo. Polo do Celta o calendario, de que tiñan xornadas intersemanais. Bueno, digo, que a xente dicía que o Depor Abanca ia mallar no Atlético Vilalonga pola diferencia de 2 categorías, e ao final aguantaron moito e moi ben. Tivo que chegar Milén para darlle a vitoria e a clasificación ao Deportivo Abanca. Así que iso imagino que lles deu confianza, e foron a Avilés e foi, bueno, a heroína do partido sen dúbida, Vita, con 2 goles, ademais 2 goles, digamos que un pouco fora de posición, porque ela doita ser media punta. Sí, media punta, interior, non? Xogando case de dianteira, pois marcou os 2 goles do seu equipo. Eu quedei con ganas de ver o primeiro, porque describiu o primeiro gol, foi un pase de Nerea Cuquejo, que, bueno, pase aí bombadiño, entre central e lateral, as costas de central e lateral, e sai un pouco a porteira, e pum, por arriba, por arriba. Por arriba, picadiña. Quero ver a picadiña como foi. Picadiña e agardar. Sí, hai que vela, porque... Entre semanas subimos a las redes, seguro. E o segundo, un pouco como de Rodri Alonso primeiro. Varios rexeites na área e aparece
coa cana e pa dentro. E agardar, e 3 puntos. E 3 puntos, e xa está. E ademais, despois o Real Avilés coido que foi 0-2, 1-2, así que houve aí un pouco momento de sufrimento, pero claro, cos 2 goles de Vita, pois que xa estaba todo resolto, e podemos ver a clasificación. Derrota na primeira xornada, vitoria na segunda, un Atlético Vilalonga, viaxes interrías o ano pasado. De onde que xogou playoff. De onde a clasificación, de que captura esta? Resultados de fútbol. Atlético, Atlético, Sociedad. Atlético Vilalonga, Sociedad e Atlético. Bueno, pois sí, pois aí está o Atlético Vilalonga de Edu González. Lembremos que cambiou de adestrador despois da saída de Cris Oreiro, chegou Edu González, tamén o cambio de nome, tanto se falaba de se ia ser ese convenio co Celta para as Celtas, que por certo gañou 0-7, un día hai que falar a terceira federación co Berga, 0-7, o ano que ven o as Celtas, se non están nesta categoría, para mí sería unha milagre, porque co equipo que fixo sería un fracaso estrepitoso. Tamén, efectivamente, por aí van os meus tiros. Atlético Vilalonga, noveno, 3 puntos, así que veremos que tal lles vai a rapazas esta categoría de González. é un por riba das Celtas, sí. Efectivamente, é segunda federación, as Celtas é terceira federación, despois está primeira federación e primeira división. Efectivamente, Liga F, que é onde está o Deportivo Abanca. Así que, pois primeira vitoria e primeira estrea de Albita Suárez. Gústame o de Vita, Amigo de Atlético, Vita Dinamita. Manolito, Nolito, Albita, Vita. É como, non? É unha boa forma de alcumar, de facer aí diminutivo. Ten un aura. Claro, aura que está amado. Tiene na camiseta ves Vita e dis, ollo, con esta que vai xogar ben o fútbol. Aura. Ollo. E vai a ser rápida. Sí, señor. Se non é rápida. Sí, señor. A coruñesa, Vita Suárez, que se estrea neste 11 galego número 92. Banda dereita, coido que andaba o primo por aí. Se non estou trabucado, coido que andaba o primo por aí. O mellor non, non? É que quedoume a dúbida sempre, é que hai varios elois. Bueno, da igual. E entón Vaya spoiler. Quedoume a dúbida sempre. Na banda dereita, no partido tolo da xornada, Pero dixo que fixo o partido, entón igual aí. Eloi Fariña, do Umia. Vaya maneira de dar un golpe de Vilanova de Arousa. De Vilanova de Arousa, de dar un golpe en riba da mesa para o Umia, Despois do que pasou a semana pasada. Sí, despois desa derrota durísima na Bouza por 0 goles a 4 entre o Porriño Industrial, pois refixéronse os do Umia e foi un partido, bueno, Beluso 3, Umia 4 nas Laxes, por certo, agora imos ver o gol. Marcou 2 Eloi Fariña. O primeiro é un chicharro. Pero que guapo está o campo das Laxes. Eu xoguei aí co Salcedo. Ten unhas vistas da ría que ese campo vea que poñelo en patrimonio cultural e natural e ensinalo de vide pa Galicia, que isto é unha pasada o campo das Laxes, agora o vemos. Pero iso, 3-4, coido que López, do que falamos maravillas no 11 galego pasado, foi expulsado no minuto 28. Creo que Umia se pon 0-3 e cun futbolista menos o Beluso e quen de empatar 3-3 e acaba gañando 3-4 cun gol nunha acción prácticamente no último minuto. Pero para daquelas, Eloi, que xa marcara 2 goles, xa fixera méritos para estar neste 11, porque ademais, claro, tedes que ver este gol. Eloi Fariña, mira a ría de fondo, é que as Laxes é precioso. Un golazo coa zurda, perfil dereito, primo no, cuñado. A ver cando o sacades. Creo que Eloi Rosal. Eloi Rosal, é certo, Eloi Rosal, claro que sí. Estábamos confundidos agora, Iván Pucas. Pedimos perdón. A ver cando sacades. Algún día. Cando gaño Porto Novo. Cando gaño Porto Novo. Por exemplo. Tamén é verdade. Cando gaño Porto Novo. Que Antón, ademais, claro... digo eso porque podo perfectamente vacilar o Porto Novo. Porque é dali, porque é do Porto Novo. É do Porto Novo. No seu coche ten de feito o escudo do Porto Novo. Sí, así que se vedes un coche co escudo do Porto Novo, pinchalle das rodas. que é de Antón Vieites. Bueno, Eloi Fariña, que marcou este golazo nas Laxes, como dicíamos, partido tolo, 3-4, e creo que fixo méritos da Bondo, o ex do Arousa, para merecer esta estrea no 11 galego número 92. Eloi Fariña, extremo dereito, un Umia que, bueno, con esta victoria vimos ver a clasificación da Preferente Sur, efectivamente 3 puntos. E o Barco que? Pero deixa aí atrás un pouco, bueno, esas malas sensacións do principio. O Barco perdeu contra o Batios en Porriño, despois o comentamos tamén. Na casa. En Calavagueiros, correcto. En Calavagueiros, correcto. Houve polémica Antón en Beluso, a ver cando fichades un árbitro para que comente o tema e meterlle paus. Sendo por riba de intentar conseguir acadar todos os goles, temos que buscar as xogadas polémicas na veo. Bueno, voltámonos tolos. E se poñemos un árbitro aquí, bueno, xa teño claro que a quen hai que poñer.
Arbi, que pitas. Con Roberto Carlos Carballo. E nos marchamos. E que queden eles para todo directo. Bueno, pois aí está Umia, decimos segundo clasificado, 3 puntos. Non sei se queres comentar algo. Céltica gañou pola mínima. Céltica, Porriño, Cente de Cultural Areas son os únicos equipos que teñen todo, que contan os seus 2 partidos por vitorias. Cente 5, Rápido de Bouzas 2. O Cultural Areas que gañou no Argiz, de novo pola mínima. E creo que cun golazo de Javi Vila. Así No que 80 e longos, ¿no? así que aí seguen os de Iago Yao. O Porriño Industrial agora píllasme, a verdad. Non sei que fixo o Porriño Industrial agora mesmo nesta xornada, pero digo xo exactamente agora. Non hai ningún tipo de problema. Para iso temos a Futgal. Un día hai que debatir sobre a versión premium da Futgal. Igual deberíamos pagala. Non sei que ofrece. Igual debería haber primeiro que ofrece. Sí, pero sí está en versión premium agora. Hai cousiñas, sí, que falamos isto un día pro grupo de que ofrecía a versión Porriño premium. Industrial 1, Atlético Arnoia 0. Ollo tamén co inicio do Atlético Arnoia que leva 0 puntos. Vemos que o Rápido, Portonovo e Xuventude Cambados. Sabedes algo de Bouzas? É moi banda tanto como aparecen os resultados. Nós non imos faltarlle o respeto ao Rápido de Bouzas dicindo que son unha banda. Simplemente dicimos que as categorías evidentemente están por algo. E claro, están competindo cun equipo que en teoría ascendera de segunda regional de terceira regional a segunda regional. A ver. Espera, estou falando Rápido de Bouzas. Agora vas coa versión premium. Entón, evidentemente, na Tamén preferente, necesita pois, versión premium do Rápido de Bouzas. estalles custando moito, valles custar moito. E o mesmo que hicimos a semana pasada. Veloso marcou 2 goles co Cente da Academy. Podría ter entrado neste 11. Que pasa? Que temos que medir un pouco a xente que entra neste 11 para a xente que xogue contra o Rápido de Bouzas. Ollo coa versión premium. A ver, dalle coa versión premium da Futgal. Digo cousas, deixo o mellor para o final, vale? Vale. A ver. Que non tes na versión, digamos, de web. Sí, só lee de aquí para baixo. No, estas tamén. A ver. Home personalizado. Home personalizada. Vale, que máis? Notificacións por xogador e por equipo. Ollo. Marca este, gol, sabes? Sí. Favoritos. Ollo. Notificacións de sancións. Ollo. E calendario, que isto creo que tamén está, ¿no? Podo mirar o calendario. Calendario futuro, supoño. Favoritos. máis da segunda xornada. Outra vez favoritos, competición e entrenador. Sí. Partidos meus equipos, Sí. pero agora vai vou. Descarga de informes estatísticos, Bueno, que hai estatísticas. ficha avanzada de adestrador e ficha avanzada de xogador. Sí, señor. E sacamos aquí, bueno. E Panoja? Canto vale a Panoja? Era porque se as estadísticas é ver os partidos de titular e de suplente e non a porcentaxe de pases, vai dar a versión Pero premium. quen conta iso? Quen se pon na federación a Aquí contar? hai partidos de titular e de suplente. Bueno, non creo que paguemos a versión premium, pero aí tedes a opción por se queredes pagar a Que versión bonito premium era, da Futgal. kilómetros percorridos. Goles así. agardados do Beluso no partido. Pois era bonito. Bueno, Eloi Fariña, continuamos, que por favor, levamos hora e media e teño un calor que estou suando aquí como Descuentos exclusivos. Seje, para que lle diría nada, me cago en tal. ¿De qué descuentos exclusivos? Eu que sei, da roupa que vende a Futgal, por exemplo, a Federación Galega de Fútbol. E canto vale esa versión premium? Non quero nin saber. Non quero pongo. saber. É verdad, hai que avisar a esta persoa. Que eu estaba aquí. Voy a buscar a ver se hai prezo versión premium Futgal. Bueno, pechamos neste 11 galego número 92. Deixa a versión premium, deixa xa. Con, ollo, dixémolo no cadro de xogadores, de revelación á realidade. Comentouno tamén Rodri Alonso. Era un equipo que lle ajustaba moito. Leva 2 vitorias, vai estornudar Antón Vieites. Aquí o tedes. Alex Boedo, que deu gol e asistencia. E no partido estivo Carlos Julio González, que está nese grupo que antes falábamos e preguntaba a Jatalim, así que ímolo intentar chamar para que nos conte un chisquiño como foi o partido. Teño a Carlos Julio en Discord. Sí, porque entrou un día que apareceu todo o membro universitario de Carlos Julio González e compañía e casi tiro ao directo. A ver, vámoslo chamar a Carlos Julio González. Pasa que non va a estar configurado, Podes estornudar, non pasa nada. Estornuda, non hai problema ningún. Isto é as cousas do directo. Carlos Julio. Nada, Carlos Julio non colle o teléfono, Era que a cobertura chega un pouco tarde a Quiroga a foras que onde vive el. Carlos Julio. Dalle tempo. Nada, creo que hai que falarnos de
De Alex Boedo. Non pasa nada, eu No. vin o resumo e sei o que fixo Alex Sí, Boedo. sí, eu tamén sei o que fixo Alex Boedo e a Sarriana, pero entraba Carlos Julio. Sí, pero dixo que entraba, pero non collo o teléfono, que lle fago. É que non sei que dixo neste audio, non o vou poñer, non o vou poñer en directo. Poño. A ver, espera. A ver. Tes... Pero di algo, non? Para entreter a xente. Que estaba mirando aí a versión premium. Canto custa? Canto credes Dalle. que é aceptable pagar por a versión premium da Futgala? Porque claro, isto hai que debatilo tamén. Canto é o prezo xusto? O prezo xusto, se xogamos ao prezo xusto, canto pode ser? Porque é que claro, se esas estadísticas tiveran Nada, que non entra. Estatística- Alex Boedo, Sarriana, deixa Estadísticas non, premium. non me interesa, non quero saber nada. Gañou a Sarriana na Ribela por 3-0 ante o Valladares, que lembremos gañara ya na primeira xornada o Alondras por 2-0. Sí, 0-0. Na Gándara e a Sarriana que dixo nada Vitoria na primeira xornada, nada, nos estamos aquí de revelación á realidade e estamos facendo outro grandísimo inicio de tempada. Temos arriba potencial ofensivo cos Boedo, Millán, Arona Sané, Cuadrado, Gegunde e aínda por riba fichamos tamén a Azael. Javi Piai, hoxe a Azael, que lembremos estivo no Pontevedra, no filial do Valencia, case nada, outra fichase para ter moi en conta na Sarriana, que vai dar que falar, se non está dando xa que falar. Seguen o clan dos argentinos, seguen os Vilariño, bueno, equipazo a Sarriana, hai que dicilo, é un auténtico equipazo. Gañou 3-0, xogando moi ben, ademais, goles en combinación. Boedo que fixo moitísimo dano, como sempre, marcou o primeiro Diego Rey, despois asiste no segundo Alex Boedo nunha acción pola dereita a Gegunde. O terceiro gol é unha obra de arte, recomendo a xente que vaya aos resumos do enxogo e vexa o terceiro gol, porque máis al lado que fai Boedo que canear o porteiro do Valladares e acabar marcando a prazer, é unha xogada que inicia no medio do campo e, bueno, é un golazo da Sarriana tremendo, así que... Teño ganas eu de ver a Sarriana en directo, no Sí, campo, porque sí, eu o tamén. que falabas a semana pasada desa presión ao Ángel e home. Carlos, Rubén Vilela poñeno Sí, sí. polas nubes, Sí, din sí. que está facendo un inicio de tempada espectacular, que lles encantou unha lomba e esta fin de semana na Ribela. E sí, o que falábamos, non? Que Jaime Paz a xornada pasada dicía que aínda lle custaba un chisco aos seus xogadores entender o que quere plantexar, porque é presión alta, físicamente cedo tamén. Físicamente cedo e precisan de moita enerxía, así que veremos. Si aínda non están, o certo é que se están xogando así, E aínda non están. e aínda non están a 100%. Cuidado Coa Sarriana, que vai moi en serio. Non falamos nada da terceira porque é o primeiro xogador que entra da terceira neste 11 galego. Sarriana 6 puntos, Estradense que lle gañou 3-1 os Sí. Somozas. Correcto. Segue tamén invicto, Silva 6 puntos, xa falamos con Rodri Alonso, claro, do Rodri Alonso tamén a terceira, estaba eu equivocado. Viveiro tamén Menos mal que está gañou adestrando xa. 6 puntos de 6 posíveis, o Viveiro que lle gañou A Arousa. o Arousa. Sí, sí. Así que dúas derrotas do Arousa de Michel Hai 5 Alonso equipos con 0 puntos. que puxemos eu campeón e ti segundo. Bueno, é playoff. Gafando a Michel Alonso. É o playoff. Bueno, ti segundo, porque van por orden. Van por orden. Van por orden e dixeche o de Ourense, Arousa e que máis? Non nos metín por Racing orden. Vilalbés. Racing Vilalbés, Estradense, Somozas. Joder, macho. Bueno, non vas mal, non vas mal. No. Bueno, pois a Sarriana que ten unha pintaza de Alex Boedo que evidentemente merece estar neste 11 galego porque deu unha asistencia a Santi Gegunde e marcou tamén o segundo gol, así que fixo un auténtico partidazo. Menudo penalti non pitaron no Noia Arteixo, non o vin. Vin asistencia de Facu Moreira. Para quen, Jotelín? Para quen? A prol de quen? A prol de quen? Porque Non o vin, a verdad, non o vin. Se é do Arteixo, condiciona o resultado. Se é do Noia. Buscando a polémica. Logo queres traer aquí un colexiado, pelearíase con Antón Vieites. Quen a subiu ese que é partido? un hater do Quen a subiu colectivo ese arbitral. É partido? un Non é hater verdad. do colectivo Non é arbitral. verdad. Eu sou Especialmente do hater do señor colectivo arbitral. Francisco García Riesgo, que pitou Especialmente Valentín. hater se son de fora. Cos galegos pórtase medianamente ben, pero como se xa de fora o señor colexiado. Bueno. Non é verdad. Bueno. No, é un hater. Bueno, e É que eu antes xa hai moito tempo que entendín que bueno, se na primeira división parecenme malos,
Canto máis baixes, anda carrego. Sí, a verdade é que está arreglando Canto moitísimo. máis baixes, pois... Antes de que votedes polo mellor adestrador da xornada, como sempre, no 11 Galego 92, podedes formar parte deixando achegas os domingos en Twitter e Instagram, deixando preguntas para os protagonistas en directo e tamén cos destacados que nos deixades e que acariñan entrar e tamén coa votación do mellor adestrador ou adestradora. Así que agora imos cos destacados que acariñaron entrar. Primeiro, o vídeo non de o vídeo nome propio, senón de o vídeo. Exactamente, vale. Sería Proteixo. Jairo... Estaría Juan Ribeiro. Bueno, pois estaría... Jairo López, Pontevedra B2, Choco 0. Este é o primeiro tanto, marcou os dous. Moi bo gol. Moi bo gol, xogando nesa posición de interior esquerdo, extremo esquerdo. Este é o segundo, é unha obra de arte. Que dices? Este é o segundo, é unha obra de arte. Picadiña, veo o porteiro adiantado. Co exterior, ademais, Co exterior, Unha comba. tremendo. Os dous goles de Jairo López que ven perfectamente ben, puido ter entrado neste 11 galego número 92, vitoria do Pontevedra B. E Jairo López, santiagués, ano 2005, formado no Xuventude Oroso. Apuntadeo, non ten mala pinta para nada o amigo Jairo López, o que por suposto lle agradecemos que enviar os goles, como podedes facer vos. Se tedes un gol da primeira regional, da segunda regional, da terceira regional, que agora son primeira futgal, segunda futgal, terceira futgal, do partido que sexa, dun partido de Levins, bueno, pois aquí podemos reaccionar no 11 galego 92, no 93, no 94 e así ata... Queda pouco para hacer. Ata que nos cansemos. A ver, hai que facer algo polo sen. Pues como non lo vayamos pensando con tempo, porque quedan 2 meses xustos. Aquí a cabeza pensante eres ti. Cabros. Destacados que cariñaron entrar. Raúl Blanco, que marcou 2-1 na vitoria do Casa Pía, 3-1 ante o Moreirense. Pampín. Diego. Tío, ben. Asistencia. Pasa que acabou con 9 o Eldense. Sí, acabou non. Marchou o descanso con 9. Timor creo que dixo algo así como... Eres máis malo que... Exactamente, Sí. expulsado. Sí. E Carlitos Álvarez do Levante xoga ben, o rapaz ese, cuidado. xa podía ser galego. Cajo en tal. Sí, Pampín Non asistiu xoga mal, creo que asistiu no primeiro, no que racha coa dinámica dese 0-0, creo que asistiu Pampín. Pois un dos destacados que acariñaron entrar tamén Marotías, Luisao e Alberto do Fabril. Entrou Aaron Sánchez. Yamatei, ollo con Yamatei, que leva 2 goles en 2 xornadas, en 2 vitorias do Viveiro. Brais Vidal e Gamarra, de que risa, a ver. Se tedes un gol inda que xa de empuxar na liña enviades por Bizum 50 euros, aquí poñen chorraba África coa Todo bola. gratis. Xa nos quedou a cuña, xa nos Todo quedou a cuña. todo gratis, Non o todo dicimos nós, dio Jatalim. Todo gratis. Aquí facemos... A ver, aquí é altruista, Gusta, Jatalim. gusta. É altruista, Aquí pouca xente pon cartos. Moita máis xente podía poñer cartos. Moita Cuidado. máis xente. Cuidado. Aquí os únicos que fan que 11 galego siga asistindo, polo de agora, son non los dous, a xente que nos axuda, mellor dito, el huevo de la abuela e o Exalta Centro Deportivo. E internet. E a banda ancha de internet. Onde me quedei? Xa non me lembro. Estaba por Pampín ou... No, xa dixera os do Fabril, non? Sí, os estrenes tamén. Brais Vidal e Gamarra nostradense, que tamén leva 6 de 6, iniciou moi ben o curso. Jorge Otero do Montañeiros, que marcou o primeiro, gañaron 0-2. Denis López, que marcou os 2 tantos na vitoria do Santirso ante o Paio Saco. Estaban aquí antes os do Santirso aperta para a boa xente do Monte. Comentámoslo antes, Javi Vila, que marcou na vitoria do Cultural Areas, o os de Iago Yao xa levan, como dixemos antes, 2 vitorias en 2 xornadas na preferente. Manu Vilán, que marcou os 2 goles, comentámoslo antes, na vitoria do Atios, 1-2 en Calabageiros ante o Barco, equipo fetiche neste 11 galego. Mauro Nores, que tivo homenaxe o sábado, Sí, no Morrazo, correcto. no Alondras Vilalonga. 2-1, Correcto. con goles de Manufre e Fran López para o Alondras. E marcharon lesionados os dous. Ollo co Alondras, que tamén vaya inicio de tempada. Pois iso foi o sábado, homenaxe a Maurito Rachu para o Vilalonga. e Racho para Vilalonga. E o domingo, como aña, en Baltar, Un 3. un 3, marcou o segundo Mauro Nores. Díxenos bastante xente que exhibición. Exhibición, sí señor. Pois 1-3 gañou o Moaña en Baltar e marcou o segundo Mauro Nores. Veloso, tamén o comentamos, marcou 2 goles na vitoria do Cente da Academy 5-2 ante o Rápido de Bouzas. Teño unha calor que non podo máis, así que aquí vos queda a votación do mellor adestrador ou adestradora. Os candidatos: Javi Fernández do Atios, acabamos de falar desa vitoria do Atios, 1-2 en Calabageiros. Jandri Rego, 6 de 6 no Viveiro. Ollo, marchou Alberto López, xa estaba Jandri Rego no corpo técnico, agora primeiro adestrador,
E ollo co Viveiro. E aínda non entrou ningún xogador. Podemos dicir aquí cando entre o grande esquecido do 11 galego. Llámate aí cando entre. O Viveiro leva 2 goles en 2 jornadas. 6 puntos. Hai que ir metendo. Falábamos de conductores de autobús. Manolo González, do Español. Hat-trick de Puado. E vendino no Fantasy. Hat-trick de Puado. Banco moitísimo a este tipo do Courele. É bancable a 100%. Manolo González. É tremendo. Do Barro a Primeira División. Bueno, don Manolo González. Así que outro candidato. Non pasa nada porque perdeu en Valladolid, entonces xa. E Manuti. Manuti, 6 puntos. En o centenario, metéchelo de en momento, playoff. con ilusión. Sí, señor. Así que nada, a xente a votar. Jandri Rego, adestrador da xornada neste 11 galego número 92 que quedou así. David Freire na portería, Álvaro Naveira, Borja Sainz, Arón Sánchez, Jordan Sánchez, Hugo Álvarez, Luis Chacón, o bazo da xornada. Vita Suárez, Eloi Fariña, Alex Boedo e Rodri Alonso, xogador exaltado da xornada. Grazas a todos. Nada máis, vémonos No vindeiro vídeo directo. de Fica coa bola.